preparados, de feito, imos xa con un chisquiño de retraso. Temos agora unha intervención breve, unha pequena intervención que nos vai facer Belén Escariz, non? Que traballa, Belén Escariz traballa nun centro e esa é, digamos, a temática que ocupa esta intervención e que se vellante a outra que temos a primeira hora da tarde, nun centro que pertence a este plan de mellora de bibliotecas escolares desde os inicios e que pois sempre foi unha moi boa referencia, non? A experiencia de Belén, de Isabel e dos compañeros do centro de Quintela, do CEIT Quintela de Moaña, Pontevedra, pois foi sempre eso, unha referencia interesante de traballo, de biblioteca dinámica, de traballos de vencellar a biblioteca tamén o currículo, non? E traballos de investigación, de proxectos e tal. Entón, pues, esa é a temática desta intervención, non? Titúlase unha biblioteca lía, lectura, información e aprendizaxe, e o título que propuxo Belén para a súa intervención é Biblioteca Viva, Escola Viva. Imos escoitar entón rapidamente, non digo máis nada. Belén. Bueno, pois moitas gracias, Paco, pola presentación. Moitas gracias á Asesoría de Bibliotecas Escolares por contar con nós e o CAFI. Para nos é un orgullo estar aquí. Vou a presentarvos algunhas pinceladas do noso proxecto de biblioteca, moito máis discreto do que nos presentou Rosa Piquín, e, bueno, a ver si consigo transmitirvos máis ou menos en que consiste. O noso centro, o Colexio de Quintela de Moaña, un cole pequeno dunha sola liña, temos ao redor de 185 nenos e nenas, 17 profesoras, 3 delas compartidas, digo profesoras porque somos este curso todas mulleres, e hai algunhas características que quería comentarvos un pouco para que os podades entendendo como nos organizamos na biblioteca escolar. Temos un blog de biblioteca onde imos colgando as propostas que vamos desenvolvendo co alumnado en todos os niveles, que sirve tamén como blog de información, porque é unha página na que imos colocando enlaces a páxinas web onde nos interesa que os rapaces fagan busca de información, onde tamén imos colgando pois, outras informacións que necesitan nas diferentes tutorías cando desenvolven os seus proxectos, ademais pois, de produtos finais que elabora o alumnado. Temos unha hora de leer en todos os cursos, desde xa hai bastantes anos que a puxemos en marcha. Nesa hora de leer, temos, despois do recreo, tanto en infantil como en primaria e a primeira hora da mañán, e temos unha hora semanal de uso de biblioteca. Nesa hora semanal de uso de biblioteca, os cursos, como agora vamos tendo cursos moi numerosos, temos unha profesora de apoio para infantil e para primeiro, porque esa hora é a hora na que se fai o préstamo. Outra hora que temos dentro do calendario escolar é unha hora de uso das TICs que ten tamén dúas profesoras de apoio, unha profe para infantil e outra profe para primaria. Nesa hora están a titora máis a profe de apoio. Pois o que queremos facer é convertir precisamente, como decía Rosa Piquín, esa hora TIC en hora TAC, porque así conseguimos coordinar propostas que moitas veces nacen da biblioteca e esa hora está dedicada pues, a busca de información e a elaboración de documentos, e con estas profes de apoio conseguimos que se coordinen ao longo de toda a primaria e tamén en infantil. O noso cole ten unha característica, e é que traballamos de forma coordinada os equipos de biblioteca, o equipo de normalización, o equipo TIC, porque nos parece esencial para compartir obxectivos e propostas. De feito, temos dentro do horario escolar unha hora de reunión semanal onde está a coordinadora de biblioteca, a coordinadora de ACE, a coordinadora de normalización, a xefa de estudos e a directora, pois para coordinar as propostas e temporalizarlas un pouco para que non haxa saturación e teñamos todo bastante controlado.
O noso proxecto, como vos dixo Paco, nos empezamos nos primeiros plan de melloras, entonces bueno, foi consolidándose, foi medrando pouco a pouco, incidimos como estades facendo vos agora, primeiro nunhas partes e despois en outras, e para iso foi fundamental contar co apoio da asesoría de bibliotecas, porque nos garantizou formación durante todos estes cursos e o foro do plan B, porque aí conseguimos conocer moitas propostas que se estaban desenvolvendo en outras bibliotecas e así pues, tes unhas orientacións de como poder facelo tamén nas túas. Entón foi uns elementos moi enriquecedores para a nosa biblioteca. Estamos ano terceiro trimestre, levades moito traballo feito en este curso, así que o que vos quero é animar con respecto a todo ese traballo que estades desenvolvendo en este momento. Mellor estades un pouco ofuscados por todo isto que levades facendo, catalogando, expurgando, organizando as vosas bibliotecas, comprando materiais, pero eu digo vos que sigades con esta linea de actuación, porque o vosso proxecto vai a seguir medrando como foi medrando no noso, e conseguiredes ao final sacarlle uns resultados moi directos e moi prácticos na competencia do alumnado. Unha biblioteca ben organizada, unha biblioteca dinámica, sempre ten consecuencias na marcha pedagóxica do centro e acaba tendo consecuencias moi claras nas competencias do alumnado. Por iso vos quería animar. Hai que ter en conta que este proxecto de biblioteca pues, ten uns objetivos, e entre estes objetivos están os objetivos para desenvolver as competencias do alumnado. A competencia lingüística todos temos moi claro que se desenvolve a través do equipo de biblioteca, pero despois hai outras competencias que se desenvolven basicamente a través dos proxectos de biblioteca, que son a competencia de aprender e aprender, a competencia para o espírito crítico e espírito emprendedor, e a competencia digital. Esas son tres competencias que vamos a desenvolver ao longo do noso proxecto. Que estrategias vos podo ir comentando que son moi importantes para o noso centro para desenvolver este proxecto de biblioteca? Bueno, pues fundamental coordinarse cos outros equipos de dinamización, como vos dixen ao principio, porque así nos axuda a estender objetivos e a coordinar propostas a favor da lectura. Co equipo de normalización está moi claro que temos que coordinarnos, porque todos temos moi claro que compartimos objetivos relativos á lectura, á escritura, á normalización e á cultura. Desde a biblioteca, pues, temos que potenciar que se merquen libros en lingua galega para desenvolver as diferentes áreas. Desde a biblioteca coordinamos moitas propostas que desenvolven a lectura e a lectura en galego en concreto. Entón, isto é así de claro. Nos, na práctica, como facemos? Pois pues, imaginadevos, despois vamos a comentar. Cando temos propostas para desenvolver a competencia escrita, pois das propostas que temos desde o equipo de biblioteca é traballar diferentes formas textuais. Unha delas é a linguaxe publicitaria. Bueno, pois, o que facemos nos é, xa desde a biblioteca, xa non nos ocupamos nos de organizar esa actividade, sino que en colaboración co equipo de normalización eles tamén teñen ese o objetivo de normalizar a lingua. Son os propios rapaces os que fan os cartéis publicitarios, pois hai o equipo de normalización que se encarga desa actividade. Non simplemente lle decimos pois, hai que para poder traballar a linguaxe publicitaria, a proposta que temos é que en todas as festividades do cole o propio alumnado se saquen e elabore os cartéis publicitarios. Nos lle trasladamos esa proposta ao equipo de normalización e xa na reunión de normalización xa distribuyen a principio de curso. Os de Nadal fanos os de primeiro curso, o cartel de entroido fainos os de terceiro, e así desde primeiro hasta sexto. Este é o que vos quero decir cando falamos de coordinarnos con outros equipos de dinamización. Implicarnos nos proxectos do centro, bueno, pues porque a biblioteca ten uns objetivos moi amplos e ten que prestar de colaboración pues, a esos outros proxectos, os plans proxecta que se están desenvolvendo. Se hai unha semana da froita, pues aí está a biblioteca pues, para presentar, para expoñer de todos os fondos que temos sobre cociña na biblioteca e para enriquecer un poquinho pues, esos outros proxectos do centro. A implicación de equipo directivo é fundamental, porque nos vai a axudar a distribuir de unha forma racional os horarios e tamén para darlle validez ás nosas propostas. Temos que ter no noso carro as persoas do equipo directivo, porque nos van a acompañar e nos van a dar como solidez diante dos demais. Deseñando, e xa despois vos vou a comentar así, aspectos máis prácticos. Outra estrategia que nos parece fundamental no noso proxecto de biblioteca é deseñar
actuacións en contextos reais, porque isto lle vai a permitir ao proxecto de biblioteca ser significativo nas aprendizaxes do alumnado. Cando nos organizamos unha visita con unha escritora, unha entrevista a unha científica, ou lle pedimos aos nenos e as nenas de determinado curso que busquen información sobre algunha agrupación local, estamos conectando o alumnado coa realidade, co medio, co entorno máis próximo, e iso lle vai axudar a eles a darlle significatividade nas aprendizaxes, ao mesmo tempo que nos estamos, por un lado organizamos esa actividade, pero por outro lado nos estábamos dando estrategias guiadas para a busca e a recollida de información. Entonces, si en ese momento nos estamos dándolle esa realidade, estamos aportándolle ao alumnado aprendizaxes que lle son moi prácticos para a súa vida, e nese plano é no que nos gusta que se movan o proxecto de biblioteca. Si a nosa proposta é que elaboren un documento para que compartan co resto dos cursos, ou un vídeo para colgar no blog, que así tamén poden compartir coas familias, ou que lle vayan a contar o resultado das súas informacións a outros cursos, estamos dándolle un perfil emocional ás actividades que van a facer que o alumnado se sinta orgulloso do que está aprendendo e do que está compartindo. Cando os pequenos de infantil fan un proxecto sobre calquera tema relacionado ao mellor con unha proposta da biblioteca, e as titoras levan a ese grupo a contarlle aos maiores o resultado das súas investigacións, pois ese alumnado gana moito en autoestima, pero ademais é que gana moito na autoría da información. Non teñen que aprender solamente a través de información que lleven de documentación ou que lleven dos adultos, sino que son eles mesmos os que crean aprendizaxe. Entonces, por eso nos parece tan interesante que as propostas que fagamos teñan moito que ver, unha, con contextos moi reais, o sea, de cousas que os nenos lles interesan e lle van a aportar información significativa, e por outro lado tamén nos gusta moito que as propostas da biblioteca pois teñan ese perfil emocional para constituir unha comunidade de aprendizaxe entre todos, na que todos aprendemos de todos. Neste contexto, unha vez que xa temos as líneas de actuación claras, as líneas de actuación, e unha vez que temos a biblioteca organizada como estades facendo agora, pois o primeiro que temos que facer é facilitar que tanto alumnado como profesorado poidan desenvolverse nesa biblioteca con autonomía, coñecendo todas as seccións. Isto é a formación de usuario, que conocemos como formación de usuarios. Temos ademais que conseguir que tamén coñezan pois, que tipo de documentos en todos os tipos de soportes hai dentro da biblioteca, e que coñezan, por suposto, a forma de organizar, o sea, teñen que coñecer a CDU, pero clarísimamente. A quen llevamos a dedicar as nosas actividades de formación de usuarios? Bueno, pues a todos os membros da comunidade escolar. Ao profesorado, en primeiro lugar, porque solamente un profesorado que tenga unha boa formación de usuarios vai a ser capaz de facer formación de usuarios co alumnado. Entonces, non solamente o profesorado que está dentro do equipo de biblioteca, sino todo o profesorado do centro, porque todos eles van a traballar co rapaces e todos van a utilizar as bibliotecas. Nos esta formación facémola a principio de curso, en setembro, antes de que empecen todas as clases. Convocamos unha reunión de formación de usuarios en donde se lle dá unha charla sobre a organización da biblioteca, sobre como se desenvolve o préstamo, sobre onde están os documentos e que tipos de documentos, e o facemos sobre todo porque nos centros moitos anos ven profesorado novo que ao mellor pois non ten esa información e vai estar impartindo clases, van a facer horas de biblioteca ou van a estar de apoio. Entonces necesitamos que o profesorado teña esa formación. Ao alumnado tamén facemos a formación de usuarios a principio de curso, nas primeiras sesións no mes de setembro, cando van a biblioteca. Bueno, pois aí facemos actividades de busca para que coñezan moi ben a CDU, para que coñezan cando cambian de curso, dadevos conta que os nenos van medrando. No apartado de literatura, pois as lecturas non están distribuídas no mesmo sitio, entón necesitamos a principio de curso darles esa formación, e facemos outras actividades tamén que les axudan a eles a coñecer moi ben a CDU, para que cando necesiten buscar información sobre calquera aspecto, saiban que o primeiro que teñen que facer é localizar a que categoría pertenece, a que numeración e en que color vai a estar organizado ese fondo documental. A nos sempre decimos que nos gusta facer
que nos gusta facer a formación de usuarios non solamente a principio de curso, sino que nos parece moi rentable a formación de usuarios de forma significativa e contextualizada. É dicir, sí que efectivamente facemos esta formación de usuarios todos os anos a principio de curso con todo alumnado, pero nos parece que cando verdadeiramente efectiva a formación de usuarios é cando, unha vez que se está facendo unha busca documental, cando nos diriximos á biblioteca, aí sí que hai que invertir todo o tempo do mundo para que todo alumnado teña estrategias claras sobre a busca desa información, sobre a localización desa información. Estamos facendo un proxecto de calquera tema, entramos á biblioteca e decimos a donde nos temos que dirixir. Leemos outra vez, pois, apoiándonos nos murais, se temos unha margarida ou se temos un tren, en donde estará colocado a información que temos. Pois, pertenece a animais, a plantas, non, pertenece a saúde, non. Así imos localizando e imos buscando a documentación. Unha vez que temos localizado cal é a CDU que lle corresponde, sacamos os libros dos andeis e polos títulos vamos descubrindo que libro ten a información que nos pode axudar a nós. E nos parece que cando se desenvolven estes proxectos e cando facemos esta forma de usuario, esta formación de usuarios deste xeito contextualizado, é a forma na que os nenos teñen de incorporar esas estrategias de forma significativa as súas estrategias de formación. Ao mesmo tempo, cando temos as exposicións que montamos, a nós nos gusta moito sacar os libros dos andeis. Cando iniciamos un proxecto, pois expoñemos os fondos documentais que temos sobre ese proxecto. Cando chega o Nadal, expoñemos os fondos sobre Nadal. No Día da Paz, os libros sobre o Día da Paz. Entonces, nos pedimos ao alumnado que eles mesmos, os de terceiro e cuarto e os de quinto, os de sexto non, porque sempre acaban saturados de propostas, sempre estamos medrándonos un pouco con eses cursos, e ensinamos a buscar tamén no catálogo Meiga. É moi importante facer aí as buscas por número de registro, por autor e por materia, porque xes van a permitir o alumnado pues, localizar moi ben os fondos e facer as exposicións como súas. Dentro das propostas do proxecto, as propostas para o fomento da lectura, as propostas para o fomento da lectura foron enriquecéndose pouco a pouco o pasar os cursos. Estas propostas para o fomento da lectura e da competencia literaria, moitas as coñecedes, porque moitas son a proposta da asesoría de bibliotecas, como son as mochilas viaxeiras, esta hora de ler, como vos dixen antes, a hora de biblioteca. Vou vos a comentar solamente algunas para que nos dé a tempo a chegar hasta o final. Conta que che conte unha actividade que organizamos no mes de abril, no que cada curso lle prepara un conto para contar aos compañeiros, utilizando diferentes técnicas. Os de infantil, pues, sempre buscamos contos destes que son encadenados, nas que pode participar todo o grupo clase. En terceiro e cuarto utilizan o Kamisibai e despois no terceiro ciclo utilizan xa outras técnicas con contos dramatizados. É unha actividade na que o componente emocional, como vos decía antes, está sempre moi da actualidade. A eles lles emociona moito ir aos outros cursos, aos do seu irmán maior ou do seu veciño ou do seu irmán pequeno. Sempre é unha actividade que conta moito coas emocións. Os itinerarios lectores é unha colección de lecturas que temos para todos os cursos de 20 exemplares. Comprámoslos a bibliotecas, vai comprando pouco a pouco. Este ano nos fixemos con Un rato dixo ya lúa de Teijeiro. Estivo onte con nos na biblioteca nun encontro moi emotivo, en donde pretendemos reunir, bueno, o que a inquietude do equipo de biblioteca era que ao terminar primaria pues todo alumnado estuviera en contacto polo menos con algún libro de poesía, polo menos con algún libro de teatro, polo menos con algún libro de autores que para nós eran moi reconhecidos. Pues temos aí a Fernández Paz, temos a García Teijeiro, temos a Arnold Lobel, temos a Jordi Sierra. Son unhas lecturas que están seleccionadas máis ou menos por idades e polas que van pasando todos os cursos ao longo do seu percorrido escolar. Clubs de lectura temos un en quinto e outro en sexto. É un grupo ao que asiste o alumnado de xeito voluntario, supoño que saberedes como funciona, así que non me vou a parar moito. Temos tamén un terceiro club de lectura, que é o club de lectura de adultos, que se leva
reunido neste momento, hai, me parece que son todas nais, hai oito integrantes e está coordinada por o bibliotecario municipal de Moaña. Aí siguen lendo, todos os anos temos algunha nova incorporación, incluso temos algunha nai que seguiu vindo despois de que se marcharan os nenos, é un club de lectura bastante estable. E os de quinto e sexto tamén funcionan ben. Os clubs de lectura están coordinados por profesorado que non lles imparte clase. Temos unha profe de infantil e outra que é especialista que non lle dá a ningún deles pois, para conseguir que haxa pois, que non este afiltrada esa actividade polo académico, non? Que consigamos que o alumnado se sinta totalmente relaxado, que poida se utilizar o vocabulario pertinente, porque xa que aí non hai presión académica. Non vos vou a contar así moitas máis para que nos dé a tempo a falar, se queredes, despois me preguntades. Bueno, a de os xoves contamos nos, é unha actividade na que tamén os rapaces contan, pero esa actividade prepárase en colaboración coas familias e non é en grupo. Esta actividade individual participa o alumnado de sexto infantil, primeiro e segundo. Se vai facendo, pois, un ano se fai en sexto infantil, o ano seguinte se fai en segundo, se van así rotando para que non desexa unha actividade moi, moi repetiva. Se nos queremos que cando remate en primaria o alumnado sexa a quen de elaborar documentos de xeito autónomo, pois o profesorado temos que asegurarnos de facilitar os modelos, as guías, as estrategias para que consigan autonomía na elaboración de diferentes tipos de documentos e para que coñezan diferentes tipos textuais. Entón, desde a biblioteca temos elaboradas unhas propostas que fan referencia a estes apartados que vedes aí. O que fomos facendo pouco a pouco foi elaborando modelos para que estivesen adaptados a todos os cursos. É dicir, por exemplo, as cartas de amor temos desde un sinxelo corazón para os pequerrecheños de infantil ata unha carta totalmente estruturada con modelo de carta, con data, encabezamento, despedida, asignatura, formatos para todas as idades e temos tamén orientacións para que se vayan facendo. Freinet decía que o que escriben os nenos, cando lle ensinamos a escribir os nenos, ten que ser leído por alguén, non vale con que as lean as mestras nada máis. Entón, o que facemos precisamente con estes obradoiros é darlle unha contextualización. O sea, non se trata solamente de ensinarlle a que dominen esa forma textual, sino que esa forma textual ten que servir, son documentos escritos, teñen que servir para ler. As cartas de amor se publican sempre, facemos unha exposición en donde aparecen todas as cartas de amor de todos os cursos e poden lelas os seus compañeros, poden lelas as familias. É unha actividade que ten moito éxito. Os obradoiros de escritura ocorre o mesmo, sempre facemos as publicacións para algo, pois para ir a contarlle ao compañeiro do lado, para expoñelo, para publicalo no blog. Sempre lle damos un uso a esas lecturas, aos textos que les compoñen. As autobiografías é unha actividade que copiamos do CEIB de Villadoiro, de Malpica, de Olga Rodríguez, e é unha actividade na que o alumnado de sexto elabora un documento que expresa a súa propia autobiografía. Teñen que investigar, teñen que reunir información, porque teñen que buscar as fotos, teñen que preguntarle ás familias como foi sendo, de a que anos empezaron a... Bueno, pues toda a súa historia. É unha actividade que se desenvolve nesa hora de uso das TICs, que vos decía antes. É unha actividade documental que se vai facendo así, que a todos os... ten moitísimo éxito. As autobiografías, cando termina o curso, pois os compañeros, bueno, se fai un documento, se imprime, os compañeros o levan tamén en formato digital, se imprime para a biblioteca, e é un dos libros de autoxestión dos que facemos que teñen máis éxito. E os gusta moitísimo os nenos ver as autobiografías dos de sexto.
os cartéis publicitarios xa vos dicen antes como iban, e bueno, para a semana da prensa tamén temos unhas propostas para os diferentes cursos, adaptándonos a todos, pois para os pequerrechiños solamente coas cabeceiras, para os de primeiro e segundo para traballar os pés de foto. É dicir, é un tema que se presta moito e que se pode adaptar a todos os cursos e ten aspectos moi interesantes. É unha forma de que os nenos aprendan outros sitios de documentarse. Xa non vou falar aquí, non vos vou a fundamentar por que ten que estar no equipo de biblioteca, creo que xa está moi obvio, porque temos que desenvolver unha alfabetización mediática e informacional despois de todo o que nos contou Rosa Piquín, pero saber que, se hasta agora estivemos falando de que xa temos a biblioteca organizada, xa temos ao alumnado que sabe utilizar esa biblioteca, pois que vamos a facer con esa información? Pois de iso nos vamos a ocuparnos. Temos que ensinarles a buscala, a seleccionala e a elaborar novas aprendizaxes. Cales son as nosas propostas para a educación informacional na escola? Pois basicamente son tres. En primeiro lugar, as celebracións da biblioteca nos parece que ofrecen unha ocasión estupenda para que nos fagamos propostas de investigación nas diferentes aulas. Por outro lado, a materia de libre configuración e, por outro lado, o proxecto interdisciplinar. As celebracións da biblioteca, por que nos ofrecen unha situación especial? Bueno, pois porque nos dá a excusa temporal perfecta. O día das bibliotecas escolares é un día, ademais, a asesoría así o ten feito moitas veces, cada ano ten unha campaña en donde pon en valor unha determinada CDU e entonces nos, animados con esa campaña, pues, se facemos propostas ás diferentes titorías. A nos deu moi bo resultado o ano aquel que a asesoría decidiu facer unha campaña sobre a biblioteca matemática. Bueno, pues, no noso cole saliron cousas de verdad que decías, ti, matemáticas, como va a ser? Porque en canto fomos á biblioteca vimos que efectivamente nos fondos tiñamos moi pouquiño. A raíz daquela campaña tivemos que facer, coñecemos moitos materiais que colgaron na asesoría, compramos moito, visitamos moitas librerías e nos fixemos por fin con un fondo pois un pouco máis decente sobre matemáticas. Pero ao mesmo tempo as investigacións que se propuseron nas aulas foron moi interesantes. Fixemos biografías en terceiro, cuarto, quinto e sexto de Ada Byron, de Florence Nightingale, de personaxes que nin o equipo de biblioteca tiñamos ni idea e moito menos o alumnado. E cada ciclo pues, investigaron sobre determinados aspectos. Por exemplo, os que investigaron sobre Florence Nightingale fixeran un estudio estadístico, porque ela foi a que inventou o diagrama en forma de torta, e fixeran un estudio estadístico sobre os fondos da biblioteca, elaborando un documento que despois compartiron co resto do alumnado. En quinto, investigaran na prensa, nas matemáticas na prensa, e bueno, a nos nos dera moito partido. Entonces nos parece que o día das bibliotecas escolares pois é un momento perfecto para facer propostas sobre buscas documentais e para ir dando estrategias ás diferentes editorías sobre formato de documento que teñen que presentar, como teñen que sinalizar a autoría, como teñen que incluir a bibliografía. Así vamos formando tamén ao profesorado sobre como elaborar esos documentos. No Día da Paz, pois para nós é outro momento no que utilizamos tamén para a busca documental, porque facemos un cuestionario da paz, moi sinxeliño. É un documento pequerrechiño, en Dina 5, en donde se fan 4 ou 5 preguntas sobre a paz, que sexan significativas para o alumnado. Si o homenaxeado ese ano do Premio Nobel da Paz, como foi o caso de Malala, se presta, pois as preguntas van a ir por ese camiño. Para resolvelas, o que facemos é colgar no blog da biblioteca páxinas web en donde nos previamente buscamos e sabemos que hai información que sexa axeitada para eles. Páxinas web seguras, porque a educación informacional ten moitos apartados e un deles non solamente saber atopar na biblioteca ou saber buscar nas redes, sino dentro dunha páxina web como buscar esa información. Bueno, pois aí estamos dando nosa información, lle preseleccionamos esas materiais e entonces eles teñen que facer a busca e tamén van a resolvelo ese cuestionario nesa hora que teñen de uso semanal, vale? Para, en canto teñen o cuestionario resolto, pasan pola biblioteca e lle damos un agasallo. Entonces, bueno, aí estamos sempre
compensando a información, as emocións e a validez. No Día da Muller Traballadora fai o mesmo, facemos unhas fichiñas moi sinxelas, tamén con unha información preseleccionada, ben nos libros da biblioteca ou ben en páxinas web. Entonces, por iso nos parece que as celebracións da biblioteca poden ser un recurso perfecto, poden ser un momento perfecto para poñer en marcha esas pequenas investigacións e esas pequenas estrategias. A materia de libre configuración, bueno, pues, un recurso inestimable, porque en ese, a materia de libre configuración é unha hora semanal que hai en cuarto e en sexto que os centros poden configurar a que dedicala. Pues hai centros, hai cousas moi, moi variadas. No noso centro, esta materia, a de cuarto e de sexto, está dedicada a aprender e investigar. Ten unha programación que elaboreu Isabel Vázquez Rosales en colaboración con Olga Rodríguez, do CEIU de Milladoiro, coa asesoría de Cristina, e entón aí pues, teñen un currículum para desenvolver. En esa materia de libre configuración, os de cuarto e os de sexto, é donde poden estruturar de unha forma máis clara todas as estrategias de busca de información e de elaboración de documentos, e durante todo o ano pues, están facendo proxectos. Entón, un dos proxectos que fan na materia de libre configuración, pues, o Día da Ciencia en Galego. De que se trata este proxecto? Bueno, pues o curso de cuarto é o encargado de organizar a celebración do Día da Ciencia para todo o cole. Eles teñen que facer un traballo de busca e selección, porque teñen que elexir unha colección de experimentos para despois facelos diante dos outros nenos e nenas. Ademais, teñen que elaborar un guión para poder contarllo a todos os demais, e iso fan eles nas súas horas de ciencias. E por outro lado, como Día de Ciencia en Galego pues, sempre está dedicado a algún científico ou científica a galego, sempre fan algunha presentación en PowerPoint e unha biografía sobre ese personaxe para presentarlle. Eles tamén son os encargados de facer os cartéis publicitarios para anunciarlle a todo o cole que tal día, tal hora están invitados na biblioteca porque van a celebrar o Día da Ciencia en Galego e lles van a facer un experimentos. Entón, bueno, é un proxecto así moi, moi compacto que reúne moitísimas estrategias, moitos aprendizaxes para o alumnado e, outra vez, a implicación emocional, porque teñen que facelos de cuarto, o sea, eles mesmos, os nenos, son os encargados de levar esta actividade para todo o curso. Outros proxectos que desenvolven, pues, por exemplo, o das árbores do patio. Buscaron información, catalogaron as árbores do patio, fixeron un documento que está colgado na rede, unha cousa, ademais, isto sí que a mí me chamou moitísima atención, e despois o que fixeron foi facerlle o código QR para colocarlle, en vez de facerlle a plaquita, bueno, fixeron a placa co nome, como sempre, como están en todos os parques, pero ademais lle fixeron un código QR que enlazaba co documento audiovisual en donde se presentaba ese documento que fixeron eles. Bueno, ano pasado, cando fixemos a memoria de biblioteca, sempre entro para ver que visitas, que entradas reúnen e que cales son os blogs que teñen máis visitas. Desde que enlazamos os blogs ao Facebook do cole, as visitas se multiplicaron por non sei cuántas, porque agora consultamos todo, antes as visitas aos blogs eran a través dos ordenadores, pero ahora son a través dos móviles, das tablets. Entonces as visitas multiplicáronse de unha forma exponencial. E unha das visitas que a mí me chamou moitísimo a atención, das páxinas que tiña máis visita, era este traballo que fixeron os nenos e nenas de cuarto, en donde sale pues, a información dun árbore. O sea, era camelia, non sei que, non sei cuánto. Yo, pero como pode ser? Pois había unhas visitas enormes, e isto é porque está na rede e entraron. Entón, os rapaces se sinten moi orgullosos destas cousas, porque ese traballo fixeron eles. Entón, estamos dando validez ás súas aprendizaxes dunha forma moi significativa. Outro traballo que fixeron sobre os menús do cole, bueno, pois é outro tipo, non é un traballo de investigación como que vos acabo de decir, de buscar en páxinas web ou buscar en libros. Aquí tuveron que extraer os datos facendo entrevistas a todo o alumnado usuario de comedor, lle fixeron, prepararon unha entrevista, organizaron os equipos para saber que equipo iba cada clase a extraer as respostas das preguntas, como tiña que ser o panel onde iban recollendo as respostas, preguntaron a todos os usuarios do cole cal era a súa comida preferida. E con eso fixeron un análisis estadístico e compuxeron o menú ideal.
Despois escribironlle un correo electrónico ao encargado de catering para pedirlle que no día de final de curso dispusera, esa por supuesto era pizza e churrasco. O do catering, sí, sí, o do catering lle dixo que claro, que non podía ser as dous cosas, que intentaría mandarlle, e creo que lle mandou o churrasco. Pero bueno, é outra forma de buscar información. A non nos parece que na materia de libre configuración, bueno, non vos conto máis para poder pasar ao seguinte apartado, pero bueno, que son proxectos moi moi significativos para alumnado. Nos intentamos que darlle ese perfil, que eles elaboren documentos pero que sirvan para algo, é dicir, o do menú, fixeron ese estudio estadístico que serviu para dirixirse ao do catering, para non sei que, non sei cuánto. Co da movilidade pasou o mismo. Ao principio de curso chegou o alumnado de cuarto dicindo que en tal cole de al lado houbera un circuito de cars e que eles tamén querían ter o circuito de cars. Bueno, evidentemente, a titora fixo seus contactos por detrás, pero eles lle dixeron, bueno, pues, se queredes eso, tenemos que ver a donde nos temos que dirixir para conseguir eso. Buscaremos, a ver, a donde tenemos que ir. Pues tenemos que preguntarle a policía local. Pues le preguntaron a policía local y chamaron a policía local, y a policía local lle dixo, no, eso tedes que dirixirvos a Dirección General de Tráfico de Pontevedra. Bueno, pues le mandaron unha carta a Dirección General de Tráfico de Pontevedra, e mandaron unha carta. Para mandarlle a carta hai que redactala entre todos, hai que facer borradores, hai que pulilos, hai que lexirlos, hai que decidir entre todos que poñemos ou que non poñemos, e ao final hai que enviala. E despois contestan. E contestan positivamente, claro, porque cando reciben estas cartas se quedan tal. Mira, Belén, temos que terminar. Bueno, temos aí 5 minutillos. Sí. Vale. Vamos aí cerrando. Vale, pois o último era o do proxecto interdisciplinar. O proxecto interdisciplinar anual. Como nos organizamos no noso cole para desenvolver o proxecto interdisciplinar anual? Bueno, pois, unha vez que eleximos o tema do que queremos tratar e o produto final que queremos conseguir, é dicir, queremos facer unha exposición de, queremos facer uns vídeos de, queremos e traballar un tema, no equipo de biblioteca se lle pide aos coordinadores de ciclo, dentro do equipo de biblioteca está unha representante de cada ciclo, e se lle pide que busquen no currículo de cada curso de que forma o proxecto se pode desenvolver a través dese currículo. É dicir, por exemplo, se estamos traballando, se queremos ese ano facer algo sobre o mar, pois os de primeiro seguro que van a escoller investigar sobre peixes, porque dentro do seu currículo están os animais, e os de sexto, dentro do seu currículo está o da contaminación, o sea que poden traballar sobre o medio ambiente no mar. Entonces, con esas propostas, cada titoría elixe unha proposta que nos devolve despois a biblioteca e que vai despois a chegar a cada curso en forma de carta de mascota, de xeito que cada curso desenvolve o seu propio proxecto de forma diferente, pero entre todos traballamos a manta que decía, o password que decía antes Rosa Piquín, e entre todos facemos o proxecto de centro. Desta forma, as propostas sempre son propostas que están moi relacionadas de xeito moi intrínseco con cada titoría, porque son as titorías os que decidiron que para o seu currículum querían traballar eso. Non, o único que facemos é darlle forma de mascota, de carta da mascota, porque a forma de relacionarse o equipo de biblioteca cos diferentes titorías é a través da carta da mascota, e aí pues, lle decimos, pues este ano me gustaría, pois, cando foi da pintura, pois, buscar coñecer os libros que están na etiqueta rosa, me gustaría que fixerades un proxecto de, ese proxecto de, o lixiron aí nas titorías. Unha proposta de 3 ou 4 anos, o de Miramira, estas eran as dúas propostas anuais. O objetivo era convertir o cole nun museo, e no segundo trimestre pues, deixar que cada titoría fixese un proxecto relacionado co seu currículum e coa pintura. En este proxecto que queríamos era, xa levábamos varios anos facendo proxectos de ámbito científico, traballáramos o mar, traballáramos a ciencia, traballáramos o concello, e sempre estábamos movéndonos na CDU polos mesmos colores. E o de abaixo, o que teñamos en rosa, estaba ali cunha colección inmensa, e dixémonos, pois, mira, a pintura tamén nos sirve
como motivo para seguir estructurando aprendizajes relacionados con la búsqueda y la información, porque seguimos pidiendo que investiguen sobre un determinado aspecto, pero al mismo tiempo estamos poniéndonos en contacto con otra CDU. A biblioteca que fixo, bueno, pues sacar todos esos libros que teníamos dos andéis para que as titorías e o alumnado os coñecesen e as familias. Fixemos unha páxina de recursos tamén para apoiar este proxecto, porque, bueno, hai cousas interesantísimas para o alumnado. Hai páxinas de museos de pintura que teñen visitas virtuais guiadas e un montón de actividades apropiadas para o alumnado. Entonces todos esos recursos os recollemos aí nunha páxina de recursos. As titorías recibiron a súa carta coa súa proposta de investigación. O que tiñan que facer era unha biografía sobre un determinado pintor ou pintora e ademais facer unha reproducción de cadros para despois conseguir que o cole estivese convertido nun museo. Os documentos eran moi diferentes, desde os pequerrechiños aos máis grandes, pero os pequenos tamén aprenderon que unha biografía é un texto que fala sobre unha persona e que dice donde, como se chama, de onde é. Claro, os textos dos maiores eran moito máis completos. O cole quedou convertido nun museo, co cal conseguimos o obxectivo. Fixeron tamén no terceiro ciclo a exposición de a historia na pintura. E vou a pasar para adiante, porque senón o último me queda atrás. Ao ano seguinte fixemos o proxecto de Construimos, que o que queríamos era, de algún xeito, conseguir que o alumnado, cando salise de primaria, nos preocupaba un pouco a culturilla. O sea, que todo alumnado a salir de primaria, aparte de coñecer pois, artistas relacionados coa pintura, coñeceran tamén e tiveran coñecementos relacionados coa arquitectura, que nos parecía que dentro dos currículos eso quedaba así como un pouco esvaído. Por eso fixemos o proxecto este de Construimos. Igualmente, tiñamos unha proposta para cada curso. En cada curso, pois, uns investigaron sobre as pontes, outros investigaron sobre os castelos, outros investigaron sobre as casas. Cada curso tuvo a súa investigación e reunimos as aprendizaxes todas na páxina web en donde están recollidas pois, o traballo documental de cada curso. Pedimos de colaboración ás familias para que nos fixesen en colaboración co alumnado maquetas sobre a construción que lle tocaba a cada curso e a exposición en sí mesma xa foi unha fonte de aprendizaxe moi grande. Nos parece que o proxecto pues, tuvo moitísimo efecto e descubrimos que as familias tamén era un tema que lle gustaba moitísimo porque participaron con moitísimo material. Foi un proxecto interdisciplinar porque nos permitiu traballar planos, traballar medidas, incorporar as matemáticas, incorporar a literatura, incorporar a lengua, porque estuvimos facendo textos. Ademais, nos permitiu coñecer o patrimonio, co cal nos parece que tiña avisos de interdisciplinaridade. A última parte nos la vamos a cargar todísima. Xa acabou. Vale, a última parte da charla tiña que ver un pouco coa participación das familias neste proxecto de biblioteca. Como vamos a colgar a presentación na páxina, pois xa ibedes ben. E con isto, pois, xa me despido, es que non me dou para máis. Grazas.